Estamos aquí hoxe na destilería de Adegas Moure. O sistema de destilación que temos aquí é un arrastre de vapor. Chamase un sistema semi-industrial ou industrial porque o que fai é acelerar os procesos de destilación, posto que os vaciados e os recheos son moito máis cortos e así o que podemos é mellorar os tempos de destilación. ¿Vale, me digáis? Sí. Nos destilamos fundamentalmente bagazo propio e bagazo de adegas da denominación. A importancia que ten é fundamental porque é como para elaborar un viño a uva é crucial, para elaborar un aguardente o bagazo é fundamental. Entonces a conservación deste bagazo é imprescindible para obter un produto de calidade, inda que despois separemos as fraccións, o fundamental é controlar esa materia prima, saber que variedade estamos destilando, porque non todas as variedades dan a mesma calidade de produto, tanto en acidez como en organoléticamente nas partes aromáticas. Tampoco